Fai uns anos marcámonos un reto, crecer sen perder a esencia. Hoxe podemos dicir que o conseguimos. Medramos, transformámonos e fixémolo xuntos. Amico segue a ter no centro as persoas con discapacidade e aos familiares, que son parte vital desta gran familia. E tamén aos 164 profesionais que os acompañan cada día con apoio individualizado, rigor técnico e, sobre todo, compromiso humano. Pero se algo nos define é que xa non somos só unha entidade de atención especializada. Somos unha organización que impulsa o activismo social e ambiental das persoas con discapacidade intelectual, que xera oportunidades reais, que transforma o territorio. E detrás desa transformación hai un equipo que moitas veces non se ve, pero que o fai posible todo, a área de transformación e fundraising. Un equipo de 26 persoas que sostén, impulsa e amplifica o impacto da entidade. Dende xestión administrativa e económica, 6 profesionais garanten que cada engranaxe funcione. Facturación, contabilidade, impostos, nóminas, control de calidade... Un traballo silencioso pero imprescindible para que todo avance con seguridade e transparencia. Pola súa banda, o equipo de proxectos demostran que para innovar é necesario anticiparse. En 2025 presentamos 138 solicitudes de financiamento estatal. 57 foron concedidas. Iso significa que máis da metade convertéronse en oportunidades reais. 7 persoas dedicadas á busca, solicitude e xustificación de proxectos que nos permiten desenvolver iniciativas de innovación social e sustentabilidade. Delas, 3 compañeiras lideran a área internacional, participando en proxectos con entidades de distintos países. Actualmente coordinamos varias iniciativas europeas, situando a Amicos como referente tamén fora de Galicia. En comunicación e fundraising, 9 persoas son as encargadas de contar todo o que facemos, que cada ano é un pouco máis. Comunicación interna e externa, campañas de captación, creación de contidos e movilización de recursos. Porque comunicar non é só informar, é xerar confianza, compromiso e comunidade. E se falamos da transformación real no territorio, temos que falar das ecobrigadas. Un equipo de 26 persoas, das que 17 teñen discapacidade, que demostran cada día que inclusión e profesionalización van da man. Nestes 4 anos, acadou fitos clave, como a creación da empresa de inserción Biomans e a posta en marcha do taller de astillado de madeira en Bermo, a ampliación da residencia, a construción e apertura das vivendas de inclusión social no Saltiño, en Boiro, a custodia de 193 hectáreas forestais en Monterrei e a consolidación de alianzas estratéxicas con entidades como Augas de Galicia, a Consellería de Medio Rural, o Grupo Profan, SEAGA, Traxa e o Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas de Galicia. Todo isto baixo a supervisión da Dirección Xeral e da Coordinación de Área, garantindo que cada decisión responda aos nosos valores, conciencia ambiental, innovación social e cidadanía activa. Nos últimos 4 anos levamos a cabo moitas melloras, como a digitalización de rexistros internos de funcionamento, a digitalización da xestión de persoas, a mellora de cadros horarios e plan de retribucións, un informe de medición de riscos psicosociais anual, un plan de igualdade, o reforzo da comunicación interna, entre outros moitos, un estudo de valor social e emocional da entidade, que nos mostrou, entre outras cousas, que por cada euro de financiación recibido, retornamos á comunidade o equivalente a 3,55 euros, mentras que por cada euro recibido por subvencións, xeramos o equivalente a 7,30 euros. Un labor recoñecido con múltiples premios. Iso é impacto e transformación real. Seguimos mirando ao futuro con ambición e responsabilidade, porque cando investimos nas persoas, multiplicamos valor para toda a sociedade. Amicos, persoas que apoiamos a persoas e ao planeta.